Título Arte en movemento. O agamógrafo. Materiais necesarios. Regra e escuadra. Folios. Lápis. Pinturas. Tesoiras. Pegamento de barra. Coa regra e a escuadra, nun folio apaisado a 4, crea un modelo con liñas paralelas de 2 centímetros. Ao rematar de facer as liñas paralelas, numerás na parte superior seguindo o patrón 1, 1, 2, 2, 3, 3. Divide un folio en dúas partes e o cortas, obtendo desta maneira 2 folios de menor tamaño. Fai un debuxo representativo do Día da Paz, de 20 por 20 centímetros en cada metade do folio. Colorea os debuxos, podes utilizar nun debuxo cores frías e noutro cores cálidas, para que haxa máis contraste. O paso seguinte será colocar un dos debuxos enriba do modelo que fixeches antes e marcar liñas verticais paralelas. Volves a repetir o mesmo co segundo debuxo. Unha vez listo, recorta as tiras de cada debuxo e, por detrás, numéraas para poder pegalas despois seguindo a orde correcta. No modelo que fixeches ao principio, pega as tiras de cada debuxo, seguindo o patrón numérico 1, 1, 2, 2, 3, 3.
Unha vez que remates de pegar as tiras, dobras o folio seguindo a forma dun acordeón. Se queres comprobar a ilusión óptica, debes observar o agamógrafo desde diferentes ángulos e comprobarás como cambian as imaxes.